Quen dixo que os vellos non deben namorarse? Estamos na discoteca La Luna, que todos os domingos se enche de maduriños que veñen a buscar parella. É unha marabunta, isto bota por fora. Isto, desde canto tempo fai que isto é así? Bueno, llevamos con La Luna 21 años. 21 años e con los bailes de salón 15. Canta xente máis ou menos se pode xuntar aquí? Home, aquí un domingo, pues, ponle 2000, 2000 e pico de personas. E usted xa é un asiduo daqui da discoteca La Luna? Pois xa fai como 16 anos que veño aquí á Luna. Ves moito por aquí? Todos os domingos e sábados. Todos os domingos e sábados, E non sábados. perdes ningún día. Oye, si tengo que perder, lo pierdo, pero el marido entra a trabajar a 6:30 de la mañana y venimos igual. Yo traigo al marido porque lo conocí acá, ¿eh? Conocíchelo aquí, a ver, cóntame un pouco esa Pues va a aventura. hacer 3 años y medio que va a hacer 3 años en marzo que nos casamos. Perdón, y lo conocí en el 2001. Lo conocí acá. E hai ligoteos. Bueno, eso pues cada uno su medida, ¿no? Pues mira, las 5 semanas de que se abrió La Luna, pues hubo la primera boda ya. El 63 y ella 67. Y desde ahí pues yo fui sobre unas 70 bodas. Vem aqui a miña pareja. Ai, ven con pareja. A min xa liguei aquí. Ligouno aquí. Eu veño de Aguiño. E ele vén de Pontevedra, de Cotobade. Pero conocéronse aquí. Conocémonos aquí. Que tuvo algunha aventura? Bueno, tuve unha pero pequena. Foi unha aventura de 3 ou 4 domingos. É un sitio moi animado, mais aínda que non teñas parexa, divírteste igual sola. Yo paso muy bien, yo muy bien. Bailades, claro. Hombre, desde que llegamos hasta que marchamos. Y eso que tenemos artritis, tenemos tal, las rodillas jodidas, pero, perdón la frase. No. Pero venimos a bailar igual, porque ayer estaba fastidiadísima, ¿eh? Pero dije, no, vamos a bailar igual. Y luego estás bailando y se te pasan todos los males. A miña familia prefiere mellor que veña aquí que cando polos bares. Porque polos bares podes, sempre pode un trosques por aí, e aquí no, aquí non só agua, non. E usted que ven só ou con compañeira? Veño solo. Antes tes unha compañeira, despois agora déixala, e agora volves a ter outra, e tal, pero bueno, normalmente ahora veño solo. E por desgracia pasei que me separei, e entonces pois anduve un pouco pola casa, un pouco medio Sí, despistado. Claro, despistado. Entonces díxome unha persona, díxome, oye, vas á Luna, ves comigo, vas á Luna, e alí seguro que vas a encontrar algo. Vin aquí, pois, encontrei. Bueno, agora estades no descanso, non? No descanso, sí, un ratiño, media hora. A xente maior ven a bailar. Como se facía fai 40 anos, síguese facendo hoxe en día. Vides sempre vos aquí, esta orquesta? Esta orquestra é a segunda vez que vimos. Xa temos el repertorio enfocado para este tipo de xente, sobre todo cumbias, pasodobles mexicanas, a música de sempre, a música que se bailou nas festas e que se sigue bailando. Mire, algún sube aí arriba e pídevos, por exemplo, unha dedicatoria. Sí, eso sigue sucedendo. Ai, mora, morita mora, mora de la morería, cristiana con los honores de Jesús y de María. Xa, todos os domingos, todos os domingos. Hai Sí. un centro de maiores, pero nada máis que hai un tocadiscos. Pouca xente, non vale moito. O pueblo é bonito, pero pouca xente. A soledad é fea, moi mala consejera. Unha compañía sempre é boa. Estábamos solos, sí. Por lo menos yo estaba solo, e ella está igual, y así pues, bueno, ahora bien, contentos y muy alegres, muy bien. Bueno, ti estás aquí encargada do servicio da bocatería, non? Servindo bocatería, sí. Hai un ambiente moi san, un ambiente sí, moi divertido, sí. moi alegre. Sí. A xente maior vén aquí, libérase, cubre un pouco as súas soledades. Sí. Sí que se ve xente que incluso que vive sola, notas yo o falar, que queren falar A ver, ustedes son clientes asiduos aquí da Luna? Sí, a primeira vez que viñemos. Ah, é a primeira vez. Sí, é hoxe a primeira vez. Vamos a ver como é. Ustedes que son matrimonio. Somos, sí, de padrón. Non, non somos matrimonio, hai que dicirlle a verdad. Somos amigos. Son amigos. Ah, moi ben. Bueno, agora é matrimonio. Claro. Eu levo 24 anos viuda, el leva menos. Amigos. Para pasear, claro. Pasar o tempo. E aquí escolleron un bo sitio para pasar unha boa tarde. E ahora merendar. Como era eso, isto como dicían a luna, vamos a ver o que, como é a luna. E de que traballou? Eu traballei en Fenosa 30 anos. En Fenosa. En Padrón, Santiago, por aí. Pois ahora ven E ahora aproveitar, eso, agora aproveitar uns kilovatios máis. Yo quiero ¿Qué tal? Salir al lado de mi amigo. ¿Cómo? Que al lado de mi amigo para que nos vea la hermana, que no quiere que seamos novios. Bueno, alimentaron o corpo, ahora hai que ir a alimentar aí o espírito. Sí, hai que bailar espírito, no? Gústalle vir aquí á Luna? Hombre! Fai moito tempo que vén. Xa. Canto tempo hai que ves aquí a Luna? Ai, xa viña antes, pero bueno. Sí. Sí, antes viña moito. Non me digas, pero ahora... Pero deixín, cando morreu ahora meu. haberá 7 meses ou Por aí, así por aí, que ves. por aí. Eu hai 3 anos que veño. Xa, conocéronse hoxe? No, que va, no, hai xa. 7 anos, Farruco, que nos conocemos. Ah, Sete. e conocéronse aquí. Sí, aquí, bueno, bailando, aí máis. 7 meses, perdón. Ah, 7 meses. Ah, perdona, xa perdona, estamos, se me va la olla. Ya estamos nada. Ya estamos nada. Se me va la olla, hijo. Vale. Que guapo Farruco. E siguen vindo, desde aquela siguen vindo aquí. Sí, seguimos vindo. Pero aínda non hai deberes, eh? Os deberes aínda non se fixeron. Aínda non se fixeron. Non, os deberes por ahora aínda é temprano. Bueno, hai que esperar un poquiño hai máis. que esperar pouco, claro. Claro. Hai que conocernos un poquiño mellor. Porque eu paréceme el moi bo rapaz pero eu igual non son tan Xa boa. estamos rega, Igual son xa estamos rega, xa estamos rega. O real está xa. As cousas no seu tempo. Entende, Claro que sí, desde logo. A ver, Juan, ti que dices? Vamos a seguir xuntos ou no? Sí. Eu pola miña parte sí. Sí. A túa tamén. Vale. Bueno, aquí isto foi un xuramento diante da televisión, eh? Foi un compromiso. Pobre dele, pobre Ai, dele. ahora. Claro. Ai, ahora. Ahora. Gracias, disfruten y un saludo a la televisión de Galicia con Farruco, que está aquí en cabeza. Muchas gracias. Eu penso que sí, que a Luna é unha segunda xuventude para moita xente, non? Quer dizer que se falta esta discoteca da Luna, entón sabe que non matemos. O sea que vostede, o día que pecha a Luna, un domingo, se tiveras que pechar, estaría perdido. Eu, pa mí perdido.